Esta fin de semana arrancará oficialmente a programación de Nadal de Ribeira da man do tecido asociativo. O sábado ás 7:30 terá lugar a Gala Solidaria de Cáritas e o domingo o Festival de Taume. Tamén teremos un espectáculo de Nadal de Baidadela e a Asociación Francisco Lorenzo Mariño, da cal xa falamos a semana pasada. O Festival de Nadal de Alfalla, un concerto de confraternidade que ven sendo tamén un habitual dentro da programación de Nadal do Concello de Ribeira das dúas corais. Remataremos co Festival da Asociación de Amas de Casa e iso sería un pouco en relación ao tecido social. Ademais dos numerosos festivais das asociacións, o auditorio acollerá durante todo o Nadal varios espectáculos, dende contacontos e monólogos ata teatro, maxia ou ballet. Como en anos anteriores, a praza da Porta do Sol acollerá o recuncho de Nadal e o Expreso de Oriente percorrerá o centro da vila os días 24, 27 e 31 de decembro. Contaremos co tradicional recuncho de Nadal que se poñerá na Porta do Sol. A apertura será o martes 23 e teremos a visita especial dos bolechas en horarios que serían o día 24, 27 e 31 de decembro e 3 de xaneiro, de 12 a 1:30 e de 5 a 7. Tamén o 26, o 29 e 30 de decembro e 2 de xaneiro de 5 a 7 e o 5 de xaneiro de 12 da mañán a 1:30, vale? Dos días 25 e 1 de xaneiro estará pechado, como ven sendo habitual. Este ano tamén contaremos co Expreso de Oriente, que recorrerá as rúas de Ribeira e o fará o día 24, o 27 e o 31, en horario de 11 a 2 e de 4 a 7 da tarde. Os non tan nenos terán tamén propostas de lecer nestas datas, como os concertos das rúas musicais os días 24 e 31 e a festa de Noitevella. Vamos a ter o grupo Claxon o día 24 para amenizar a sesión Vermú en horario de 1 a 4 da tarde. Estará no centro de Ribeira, na zona peatonal, para todos aqueles que gocen de un unplugged con moi bo sonido. Pola tarde tamén teremos a charanga Fanfarria Furruxa, que amenizará a tarde do día 24. O día 5, unha xornada cargada de maxia pechará as celebracións, coa visita dos Reis Magos ás parroquias, a tradicional cabalgata e o Belén Vivinte.